Nova oportunidade de gañar para os equipos da comarca que disputan a preferente. O Puebla visita a Victoria, o Cidade de Ribeira recibe o Órdenes e o Dumbría ao Miño. O triunfo é imperativo para os equipos da comarca se queren aspirar a loitar pola súa permanencia na preferente. O grupo 1 está ao vermello, sobre todo na zona baixa da clasificación, onde se acumulan os equipos con diferenzas de apenas 5 puntos entre a permanencia e o descenso. Os tres equipos da contorna precisan sumar para manterse fora da zona perigosa e ampliar o seu colchón coa mesma. O Puebla chega a esta 24ª xornada no 10º lugar con 28 puntos e xoga cun rival directo, o Victoria, para abrir marxe co descenso. O equipo adestrado por Chofri non atopa a súa mellor versión e nas últimas 5 xornadas só puido sumar 4 puntos dos 15 disputados. A pasada fin de semana caeu noutro duelo sinalado co Paio Saco, que abriu brecha co conxunto pobrense e agora precisan puntuar para manterse lonxe do descenso. Nesta ocasión veránse as caras co Victoria Club de Fútbol, noveno clasificado, e que avantaxa os do Barbanza nun punto. Os coruñeses tamén veñen de perder tras caer por 2-1 co Burela. O domingo ás 4 da tarde, Victoria e Puebla enfróntanse no Grela 1 co obxectivo pobrense de volver a gañar. O Cidade de Ribeira tamén precisa regresar á senda do triunfo, aínda que o terá complicado. Os ribeirenses caeron na pasada xornada ao descenso despois de perder por 2-0 co Sofán. Os branquiazuis levan sen gañar dende hai 3 xornadas, facéndose con 3 puntos dos últimos 15 disputados, o que os levou a ser 15º. Están empatados a puntos con Dumbría e Sigüeiro, polo que un triunfo podería deixalos na zona da permanencia. Pero antes deberán impoñerse a Órdenes, cuarto clasificado, que encadea 4 xornadas sen gañar e no último encontro disputado empatou a 0 co Miño. O Cidade de Ribeira pode afondar na ferida de Órdenes sempre que os xogadores amosen a súa mellor versión sobre o verde da feiteira. O choque celebrase o domingo ás 5 da tarde. E o Dumbría xogará novamente no Conco, onde se medirá ao Miño. Os da Costa da Morte, decimos estos, precisan gañar para intentar sair do descenso, onde levan ancorados varias xornadas. Os dumbrienses encadean 2 xornadas puntuando, a última despois de empatar a uns co Val de Narón. O Miño, oitavo, está a firmar unha boa temporada e ven de empatar co cuarto, o Órdenes. O conxunto adestrado por Pablo Conde non pode pinchar esta xornada se quere loitar por pechar a fin de semana fora do descenso. O domingo ás 5 da tarde, Dumbría e Miño xogarán no Conco.